Vale. Por rematou o derbi do Asocarro e falamos co adestrador do Bergantiños, o ex técnico do Lugo, José Durán. Bueno, José, en primeiro lugar, algo especial voltar ao Asocarro? Sí. Sí. Difícil. Sí. Bueno, o partido En mi casa, sí. Creo que fue un partido bonito, muy bonito, ben xogado. Sabíamos que viñamos a un bon campo contra un rival que creo que, penso que incluso como a nós, que este ano a clasificación non o tratou ben. Quizáis penalizaron moito máis os erros que os acertos, e ao final pois acabas nunha posición que penso que é moi xusta, que merecían máis. Por lo tanto, sabíamos que era un equipo difícil de xogar contra el, un equipo que está acabando moi ben a tempada, que penso que os xogadores os rapaces se liberaron e é máis difícil defendelo, pero nós tamén creo que o equipo foi de menos a máis. É certo que pasarnos un pouco mesmo, penalizounos moito máis os erros que os acertos que tuvemos ao longo da tempada, e polo menos comigo, porque creo que deberíamos de levar en condicións normais bastantes máis puntos dos que levamos. Se viuse, somos un equipo atrevido, agresivo, que intenta buscar portería contraria. Creo que ao final facemos un bon partido con ocasións de gol, volveronos a penalizar pois un par de situacións que son moi defendibles e que ao final casi che costan o partido. Se a nivel ofensivo fixichedes nada, coa presión alta. Sí, sabíamos, somos un equipo de presión alta, somos un equipo que estamos moi cómodos arriba, porque penso que interpretamos ben esa forma de defender, estamos ben colocados e facemos moito dano porque somos un equipo solidario, e hoxe sabíamos que era clave, intentar prácticamente igualar, ir arriba, saltar xogadores e líneas de pase. Sabíamos que lles podíamos facer moito dano. Non sei outros partidos, pero tamén creo que foi un dos equipos penso que fomos un dos equipos que máis lle disputou o balón o Lugo no Anxocarro, e tampouco non está sendo o noso forte este ano. Si é verdad que nos últimos partidos estamos bastante mellor en ataque, e eso está nos ayudando a equilibrar un pouco o aspecto ofensivo co defensivo, e axudanos a ganar contrario. Con situación, pensando en cara a vindeira temporada, se son unha boa directiva neste senso? No, eu realmente viña para estos 6 meses e non penso en máis adiante. Al final eu estou contento no club, é moi boa xente, o presidente é unha maravilla de persona, a directiva, o club, a comarca, é un club moi fuerte en Galicia, con moito peso no fútbol base. A verdad que dame, como dixen xa en numerosas ocasións, dame moita pena non poder haber axudado un pouco máis o equipo e conseguir a salvación, porque eu penso que como mínimo o clube merece estar en segunda red. Ahora penso que a xente que ten que tomar decisións, ten que intentar facer moi ben as cousas, facer un bon proxecto para a terceira división e subir canto antes, porque creo que este equipo, incluso nesta categoría, podría intentar disputar, este club podría intentar disputar playoff.